promover unha política que sabe non polos grupos da oposición, sino que sabe pola ciudadanía e polos propios axentes directos, que son os traballadores e as poucas traballadoras que hai, pois que está sendo posto permanentemente en cuestión. É dicir, que lonxe de ser algo polo que vostede poda presumir, é exactamente todo o contrario. Vostede empezou a súa intervención dicindo que esta era unha prestación fundamental para a ciudadanía. Dixo que nesto estaremos de acordo. Certo é, nesto estamos de acordo. Eu, como xa lle dixen noutras comparecencias, volvo a dicirlle que é algo tan importante as emerxencias dun país como que xusto por isto teñen que estar nas mans públicas. Volvo a dicirlle unha vez máis que xusto por estar nas mans públicas somos a única comunidade autónoma do Estado, a única que ten esta materia tan sensible, tan vital e tan fundamental privatizada, señor Rueda. E mesmo sabe vostede que se están a manifestar os bombeiros e os profesionais no conxunto do Estado porque temen que o modelo Rueda poda espallarse no resto do Estado. Por tanto, aquí hai unha eiva fundamental. Vostedes que sempre din, non, que a problemática semella ser que non hai exemplos de outro tipo no conxunto do Estado, bueno, pois aquí é o mundo ao revés. É o único modelo que temos privatizado, facendo, supoñemos, que un negocio para algunhas das tres empresas que rexen esta materia tan sensible, e eu volvo a decirle, volvo a repetirme, igual que vostede, que esta materia é como a inspección de tributos, ten que ser pública, señor Rueda. Por tanto, vamos a discrepar absolutamente no que vostede está facendo aquí, alén de que a min, e volvo a dicirlo con absoluto respeto, que dá vergoña, señor Rueda, outra vez coa tetra, outra vez volve a decirnos que o edificio de emerxencias, señor Rueda, o anunciou e o publicitou e mesmo inaugurou, no, xa yo dixen na comparecencia de orzamentos, antes das municipais, señor Rueda, por favor, e queda un pouco non de levan 7 anos xa gobernando. Quero dicir, claro, que van poñelo agora, si van poñelo agora porque se lle sacaba o mandato, non van voltar a gobernar neste país, afortunadamente. Por tanto, claro que van poñer adiante, pero que vostede concibe, sí, señor Dorado, non van volver a gobernar este país. Sí, señor Dorado, por moi nerviosos que estean. E sin lugar a dúbidas, por eso efectivamente o señor Rueda vai inaugurar un edificio máis. Pero a problemática é que as emerxencias non é unha cuestión inmobiliaria, señor Rueda. As emerxencias é un dereito fundamental que teñen os cidadáns e as cidadás deste país. E ese problema é que hai moitas persoas neste país que están privadas de facto deste dereito fundamental. Sin lugar a dúbidas, señor Rueda, vou tentar non falar de isocronas, porque tamén estamos aburridas as voceiras de emerxencias da Comisión Primeira, señor Rueda. De que nos fala de isocronas? De que nos fala? Sinceramente, poñémoslle exemplos de como fallou o sistema seu de isocronas e mesmo como por criterios absolutos de rendibilidade empresarial houve cuestións gravísimas que afectaron ás persoas, señor Rueda. Ben, por tanto, cuestións principais. Combatimos o modelo de emerxencias deste país. Combatimos un modelo que foi posto en evidencia, creo que en todo o mundo, a través do desgraciado siniestro de Angrois. Por certo, siniestro de Angrois que vai chegar, xa chegou a Europa e que seguramente nos vai sacar as cores en Europa. Un siniestro que puxo en evidencia a catástrofe. A catástrofe da Axega, unha Axega privatizada. Un siniestro que puxo en evidencia a catástrofe do caos que rexen en todos os servicios de emerxencia, señor Rueda. Aquela imaxe na que veíamos como o persoal de bombeiros siguen así, van cada un con cores distintas, non van uniformizados de maneira homoxénea, non sigamos por este camiño, porque sabe vostede que o que decimos é real. Pero o máis grave, señor Rueda, e aquí que non sabemos, sí que sabemos cal é a razón, señor Rueda. O máis grave é que vostede está empeñado en non cumplir a lei de emerxencias. Nos non comulgamos coa lei de emerxencias, porque ten unha eiva fundamental que é que permita a xestión indirecta. O feito de que esa norma non puxera na mesma, no frontispicio da mesma, que ten que ser un servicio de prestación directa, permitiu o que vostede fixo. Claro que sí. Pero dito o cal, señor Rueda, o que di esa norma é que temos que ter un estatuto regulamento
departamento chámelle como queira, do persoal de extinción de incendios. Vostedes son teimudos, néganse a levar adiante esta iniciativa. Pero ¿sabe por qué se negan? Néganse porque saben que si hai un estatuto ou un regulamento no que disciplinemos cales son as materias, cale a formación, cales son os requisitos para sermos bombeiros no noso país, efectivamente acabouselle o chollo dos negocios privados. Non van poder ser privados. Pero segunda cuestión, señor Rueda, e que sabe vostede perfectamente o caos que hai ou mesmo a irresponsabilidade que pode xurdir se un bombeiro privado ten que colisionar nos dereitos fundamentais das persoas. Por exemplo, entrar nunha vivenda. Que pode pasar, señor Rueda? Son bombeiros privados, non están revestidos de autoridade. E están pedindo, señor Rueda, que revistamos de autoridade ao profesional que está prestando estes servicios. No debate da Lei de Emprego Público, nos presentábamos unha enmenda justamente para garantir que este persoal especificamente fora definido como que tibera autoridade. Díxosenos que non, como é habitual, porque xa estaba noutra norma, señor Rueda. O que está clarísimo é que non van facer eso mentras vostedes gobernen, porque efectivamente non poderían estar nas mans das empresas privadas. O máis grave, señor Rueda, é que temos un sistema caótico. Un sistema caótico de traballadores que están en condicións abafantes, de traballadores que están poñendo en risco as súas vidas e un modelo, ademais, que vostede presuma aquí dos GES, señor Rueda, hasta o Partido Popular ten recoñecido que en persoal dos GES se adican a limpar as feiras e a limpar as festas dos concellos. Home, señor Rueda, un pouco de por favor. Ata os voceiros do Partido Popular teñen recoñecido isto. Non llevo a dicir xa as iniciativas que temos feito respecto desta cuestión, señor Rueda, porque vostede sabe, como a min, e yo volvo a dicir, que están sendo empregados para todo tipo de chorradas, homes e orquestra que hai no noso país, que non teñen nada que ver con as funcións principais, señor Rueda. E non hai que condenar por eso os alcaldes nin as alcaldesas, que farán o que podan. O problema é que vostede é o que rixe esta materia, e o problema é que rixe nesta materia o dichoso caos. Efectivamente, falaba a señora Paz, señor Rueda, e que foron represaliados ao minuto menos dous cando unha delegación daquela do país, falo do xornal El País, cando se filtrou o control remoto, as chamadas e o caos que houbo no 112, señor Rueda. E dende entón, castigados, xa non hai control remoto para os profesionais para que non podan ter a información que para vostedes é absolutamente sensible. Se quere que funcione coordinadamente como Dios manda o servicio de emerxencias, repoña o control remoto aos profesionais que traballan con él. Señor Rueda, falou vostede e presumiu, e eu tomei a molestia mirar todos os plans de emerxencias que vostedes, e certo é, non lle vou desmentir, levaron adiante dende os depósitos de lodos de Alcoa, o polígono de Grela, Praceres, Punta Promontoiro. Eu voulle poñer un exemplo. Punta Promontoiro, planta de gas, esa que tanto lles preocupa. Que, ademais, vou dar un dato, imos falar no vindeiro plano, pleno. Isto que lle preocupa tanto, señor Tellado, ¿sabe cantos traballadores hai na planta de gas de Reganosa, señor Tellado? No, no, é que é moi interesante para aqueles milleiros de traballadores que iba a haber. Bueno, 20 en administración, 20 en administración, 32 para operacións. Pero imos á cuestión, señor Rueda, mire, no plan de emerxencias que vostedes fixeron, efectivamente prevén os riscos como letais. Cito literalmente o que está na página web da súa responsabilidade. Como letais, non un, sino varios dos riscos que avalían. ¿Sabe cal é a súa saída para isto? Un kit de emerxencia para a poboación. Un kit de emerxencia, unha mascarilla e estas cousas que eu non sei nada disto, pero dinme os profesionais que pouco menos que unha burla. Por tanto, os plans poderemos telos, non o dubido, leín todos e cada un dos que vostede dixo. Agora ben, os medios que temos para eses plans son exactamente ninguns. E máis cuestións, señor Rueda, a mí me gustaría que xa que comparece aquí nos explicite que ten pasado, volvo a dicilo, con esa declaración de nulidade que é un auténtico escándalo do pliego de licitación do consorcio da Coruña, señor Rueda, porque efectivamente esa resolución fala per se, como esta voceira dixo en decembro do ano pasado anticipándome a mesma. Nese pliego de condicións faltaba o número do zapato da empresa que se lle iba a adxudicar, cousa que di, por certo, a resolución do tribunal, que di que tan só podería concluir
concurrir a ese concurso, efectivamente, a empresa que presta o servicio, porque só ela podría ter acceso nos casos marxe de tempo que lle daban para poder aportar a enxente documentación. Pero non solamente eso, sino que dicía algo tremendo, e que dicía que as empresas que se iban a presentar ese concurso, un elemento fundamental, que é o respeto, empresa, liberdade de empresa e sociedade de mercado, perfecto, pero nos di a resolución que o principio fundamental do empresario que vaya a Risco Ventura non existía no mesmo, señor Rueda. É dicir, que Juan Pueblo pon todos os recursos para que as empresas sí le den os beneficios, pero non facendo absolutamente todo. A nos gustaría tamén que despois desa nulidade tan radical nos explique se vostede vai seguir empecinado na privatización de servicios a sabendas de que a prestación indirecta, o sea, privatizada, é moito máis cara, moito máis insensata, moito máis arriscada e moito máis ineficaz. E tamén que nos diga, señor Rueda, de verdad, por unha vez por todas, se vai a deixar de publicitar esa dichosa edificio que vai a ser a Academia de Emerxencias, se vai preocupar o de verdade, que somos profesionais que prestan os servicios todos os días. Gracias, señora Díaz. Grupo Parlamentario Socialista, señora Soneira. Gracias, señor presidente, señoras diputadas, señores diputados. O señor vicepresidente ten unha cualidad importante. Cando a oposición o convoca a distintas comparecencias por asuntos bastante serios, el sempre saca da manga, co visto evidentemente do seu grupo, unha comparecencia casi, non sei como definila, a caída, así para... E claro, hai outras, hoxe mesmo, na